Neste instituto, o Día das Letras Galegas non pasa desapercibido. Nada máis entrar, unha frase do poeta homenaxeado da nosa benvida. Nesta frase, dixo, a beleza firome para sempre, referíase a Galiza. El referíase, cando marchou de Galiza, pois que a beleza firome para sempre. Unha exposición de fotos realizada polos rapaces en cabeza entrada ao centro. Lugares que se inspiraba, que visitaba e utilizaba nos seus poemas. E isto é só o comezo, porque a semana estivo chea de cousas. Estreso moitísimo, non damos feito, verdad? Pero o mércoles a lección non estaba nas aulas, senón na praza. Guitarra, frauta, xilófono, aquí cada quen ten a súa función. Pues vamos tocar uns poemas musicados pola nosa profesora de música do poeta Díaz Castro. Vamos cantar Víspera. Afinas ben, entón? No. Nunca cantei ben. E a ti afina? No. Tampouco, pero quen afina entón aquí dos que ides cantar? A profesora. Uns intentaban afinar, mentre outros recitaban. E homes cheos de sombra. Homes a contraluz. E a pesar de todo, entre o público aínda había alguén que non sabía moito do que se estaba a falar. Que vive dos Villares. Bueno, que era dos Villares. No Vilariño. Te están chivando por aí todo. Pero a maioría dos alumnos ían coa lección aprendida. Antes non sabíamos casi nada, só que vivía en Guitiriz e pouco máis, pero que agora casi sabemos toda a súa biografía. Eles aprenden sobre unha persoa que moitos pais coñecían ben. Díaz Castro pasou os seus últimos anos en Guitiriz. Andaba que sempre por aí moitas veces que irmão, e nada, pasaba as tardes aí no Gaibor, no Bar Gaibor. Un home moi sencillo, un home moi inteligente, moi aberto. Eu coñecín cando era unha nena, gustábame moito escribir, e entón compartín moitos momentos con el. Agora Galicia enteira rende homenaxe a un dos seus poetas máis importantes.